Coruxo segue sorprendendo. O Fortín do Bao tremeu, pero resistiu a un caudal que puido decidir en 20 minutos. Nos 5 primeiros, Fernando e Aitor Pastoriza evitaron o gol. Aos 11 minutos é Dani, o que logo dunha boa xogada dispara con pouca malicia as mans de Fernando. Merecía o gol o caudal e chegou aos 19 minutos. O disparo de Invernón peta no longueiro e o rexeite recolle o Dani, que agora sí é capaz de marcar. A xeira de imbatibilidade de Fernando quedaba así en 393 minutos. O castigo puido ser aínda peor. Un minuto despois, Nacho Calvillo marra unha ocasión flagrante. O caudal non facía xustiza para nada. A súa situación clasificatoria. Pero o Coruxo vive en estado de graza. Só necesitou un tiro á porta, unha falta directa para empatar. Antúnez golpea aos 38 minutos e o balón bica a rede logo de botar diante de Segura. Foi o gol que mudou a decoración do encontro. Male o empate, Antonio Gómez non estaba conforme. O Coruxo mellorou coa entrada de Víctor Besada e Rafa Mella tralo descanso. Este último puido marcar nesta acción. O gol do triunfo chegou noutro zapatazo. Neste caso é Miguel Centrón o que observa a posición adiantada de Segura e golpea de xeito maxistral. Minuto 34. O gol do de Cangas, fermoso, adquiría máis valor co puramente estético. Estoy moi contento por meter o gol que dá a vitória ao equipo. Necesitábamos conseguir os 3 puntos sós na casa para meternos aí arriba. Bueno, unhas veces marca un, marca outras marca outro, importante é sumar os 3 puntos. Iso, claro, queda aí moi bonito mirar mañan a prensa e ver que estamos aí arriba, iso non o quita nadie, a verdade. Antonio Gómez dixera que este era un partido para pensar máis aló do descenso. Por agora, o Coruxo vive na excelencia.